Benvidos a unha sesión máis do ciclo de seminarios de Instagram. Con este seminario de hoxe, a cargo de Damián Copena, pois damos fin a quenda de seminarios de Instagram do curso 17-18. E vamos explicar un pouco, pois, a que temos convidado hoxe. Temos o placer de ter con nos a un investigador, doutor en Economía Aplicada da Universidade de Vigo, Damián Copena. É un pouco coñecido noso porque temos colaborado con el e co grupo de investigación no que participa, que é o grupo Economía Ecolóxica, Ecoloxía e Historia da Universidade de Vigo, dirigido por profesor Xavier Simón. E ademais, Damián, xunto co seu grupo, é membro dunha rede de investigación que se chama Revolta a Ecoloxía e Historia, na que participa tamén Instagram. Damián agora mesmo é investigador postdoctoral da Xunta de Galicia, está facendo o seu período de estadía en Portugal, en concreto no Instituto Superior de Agronomía da Universidade de Lisboa, que é un centro de referencia en Portugal, e a parte de outros temas, por exemplo, tamén, a parte do tema que nos vai falar hoxe, tamén é especialista en temas que teñen que ver con mel, coa produción tradicional de mel. Hoxe nos vai falar, o tema da súa conferencia é impactos económicos e sociais dos parques eólicos e propiedades comunitarias. Análise do caso galego. Bueno, como vedes, un tema que está moi presente na xenda política galega. Sen máis, pois, dou a palabra a Damián, pois, insistindo en que, pois, estamos moi contentos de telo aquí con nos, preparando para o terceiro grado de debate, o que será sometido ao finalizar a sesión, como manda aquí a tradición. Bos días a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, evidentemente, quería dar as grazas a Instagram polo convite neste seminario, que para mí pois, moi grato estar hoxe aquí. Como comentaba antes con Lourenzo e con Gus, pois, síntome un pouco da casa, ¿no? Por ter compartido moitas cousas co grupo de Instagram e con outros grupos que forman parte da rede Revolta. E ademais, pois, para mí estar sempre aquí en Compostela e no SC, pois, é un auténtico placer. Vamos a falar de enerxía eólica, de parques eólicos, do mundo rural tamén, de como foron os procesos de implantación dos parques eólicos nos espacios rurais e de que impactos e que consecuencias económicas, que conflitos tamén existiron vinculados, que existen vinculados con esta actividade económica. Leo desde o ano 2008 neste tema e que despois de moito traballo vinculado con esta cuestión, pois tamén foi, digamos, a miña tese de doutoramento foi sobre os impactos económicos dos parques eólicos no mundo rural galego. Vou a contar parte do traballo de tese de doutoramento, pero tamén parte posterior, porque como ides saber, pois, o traballo que temos feito, a nosa base de investigación, pois, é dinámica, está viva e se vai actualizando pouco a pouco. Bueno, vamos a tratar de entender como foi o proceso de implantación, vamos a coñecer un pouco a metodoloxía que utilizamos, que é un pouco diferente e que temos diseñado no noso grupo de investigación. Vamos a analizar o marco regulador, baixo que se desenvolve esta actividade, e vamos a tratar de entender, pues, cales son exactamente os impactos económicos concretos e cales foron as consecuencias para o mundo rural da implantación dos parques eólicos, especialmente nas propiedades veciñais, as propiedades comunitarias, que é o principal ámbito de recopilación de información co que temos traballado neste proceso. Bueno, o punto de partida, o que comenzamos este proceso de investigación, todo o traballo vinculado coas enerxías renovables nos espacios rurais, pois, como grupo de investigación de Economía Ecolóxica e Agroecoloxía que somos, agora tamén de Historia, que acabamos de mudar o noso nome do grupo, pois está vinculado con que a implantación das enerxías renovables no mundo rural pois é unha oportunidade. Partíamos dese suposto, unha oportunidade económica para poder dinamizar e desenvolver socioeconómicamente estes espacios. Partindo desa premisa inicial, pois, tratamos de entender o que pasaba. A literatura dinos que efectivamente as enerxías renovables pode ser
unha oportunidade para o desenvolvemento rural, aparece citado en moitos traballos científicos, e incluso un elemento tamén relevante para os procesos de aceptación dos parques eólicos. Pero esta mesma literatura nos di que claramente existe moi pouco traballo de investigación neste ámbito, existe pouca evidencia empírica dos impactos económicos concretos que se están desenvolvendo a partir da instalación de parques eólicos, e existe unha clara ausencia de investigación concretamente no tocante aos propietarios dos terrenos, que tipo de impactos sociais e que tipo de impactos económicos directos están percibindo estes asientos que son fundamentais dentro do procedimento de implantación eólica. Todo isto está nun contexto que tamén aparece moitas veces caracterizado na literatura, que di que as enerxías renovables e concretamente a enerxía eólica ten un fondo de confidencialidade, un fondo de falta de transparencia en todos os procesos, nos procesos de información vinculados cos asientes sociais, cos procesos de participación e, concretamente, cos impactos económicos directos. Entón, o que tratamos nese traballo é de aportar algo de luz, algo de claridade nesta investigación. E para eso, necesitamos utilizar múltiples fontes, múltiples ferramentas, analizar moitas bases de datos, analizar moitos documentos, facer un análise que facemos case semanal, digamos, dos diarios e boletins oficiais para facer o seguimento de todos os parques eólicos, pero principalmente necesitamos ir a interaccionar directamente cos agentes involucrados nos procesos, con esa comunidade extendida de pares que aparece tamén en algúns marcos teóricos, marcos epistemolóxicos, para poder, de maneira directa, en contacto con estes asientes, obter a información cuantitativa e cualitativa dos procesos. Esa investigación participativa é a que nos permite ter datos reais para poder facer valoracións e para poder determinar o que está realmente acontecendo nos espacios rurais. E vou a nomear brevemente como este proceso, como está a ser, porque seguimos a facelo. Un proceso realmente complexo. Non hai bases de datos públicas dos asientes propietarios dos terreos afectados por parques eólicos. Nos temos que ir a cada parque eólico concreto, ao proceso administrativo, tratar de buscar si aparece, que a veces non aparece, o listado de bens afectados, tratar de identificar os asientes, e é un proceso realmente complexo, sobre todo cando vas a tratar de pedir información económica, información, digamos, desde un asiente externo, neste caso a universidade, que se desplaza a un lugar para tratar de entender como é o proceso. Entón, temos que identificar o asiente. Temos que conseguir un contacto, que non é fácil, porque que apareza un nome nun diario oficial de Galicia, de aí a conseguir un xeito de contacto directo, real e efectivo, é un proceso complexo. Temos que contactar con eles e temos que explicarles de forma moi clara o que estamos facendo para poder tratar de desplazarnos aos lugares. Nunca vamos a conseguir a información mediante unha chamada telefónica, eso pasaría nun caso de cada 1000. E entón nos desplazamos aos lugares. E como nos desplazamos? Sempre nos desplazamos cunha relación simbiótica. E nos creemos que nun proceso de investigación participativa iso ten que ser así. Nos cambiamos a xunta dun propietario de terreos eólicos, normalmente como comunidade de montes, sempre le damos toda a información disponible que temos. O proceso administrativo do parque, facemos mapas previos para que vexan a localización. Se un parque de funcionamento que o grosso, o grosso do que vou presentar aquí, non o grosso do que temos traballado, datos de facturación dese parque eólico, para que entendamos o negocio, para que entendamos todo o proceso económico vinculado co parque eólico, e nos ofrecemos incluso a dar palestras aos veciños ou calquera tipo de cuestión adicional que poida ser. Cando se explica iso, cando se siguen esas pautas, consigues información económica. E cando digo consigues información económica, me refiero a que consigues copias dos contratos asignados entre os propietarios dos terreos e os promotores eólicos. Non información oral, digamos. Nos temos as copias dos contratos. Por eso podemos decir que a información que suministramos está baseada en documentos reais e, por lo tanto, é bastante fidedigna do que está a acontecer. Entón, este é un proceso, como podes comprender, bastante lento e bastante complicado. Nestes anos temos feito unhas 85 visitas a parques eólicos a propietarios de parques eólicos en funcionamento, con 106 cuestionarios, é dicir, hai propietarios de terreos que teñen máis dun parque eólico instalado no
no subterreo. Comunidades de montes, sobre todo, comunidades de montes que teñen 3, 4, 5 parques eólicos e partes deses parques eólicos afectando o subterreo. Pero temos feito tamén workshops e outra serie de actividades con estes propietarios. E tamén con parques eólicos en tramitación administrativa. Estes datos non están actualizados, incluso eu estando en Lisboa, teño me desplazado varias veces a Galicia a facer traballo neste sentido nestes últimos 2 anos. E nestas últimas semanas, por exemplo, que hubo unha certa explosión, non sei moi ben por qué, pois sorprenderíanos a cantidad de chamadas e contactos que estamos recibindo nestes días, a pesar de non estar ni sequera agora no territorio galego. Bueno, pois todo este proceso, toda esta información, xunto as outras bases, as outras fontes, as outras referencias, pois nos permiten deseñar a base de información socioeconómica de enerxía eólica en Galicia, a BISEEGA, que é un pouco un lugar, unha ferramenta metodolóxica na que introducimos toda esa información para poder traballarla, ¿no? E que está formada por unha serie de subbases. Temos unha subbase socioadministrativa na que temos información do 100% dos parques eólicos mediante ese seguimento semanal ou, bueno, quincenal, depende da época, dos diarios e boletines e registros do Ministerio, por exemplo, para saber en que situación administrativa se atopa cada un dos parques eólicos, ¿no? Temos todos os parques eólicos que están en funcionamento, todos os parques eólicos que están en tramitación, coas súas características. Temos unha base jurídica económica con información dos parques eólicos. Cando digo jurídica económica me refiro a contratos, que temos 111 contratos de parques eólicos en funcionamento, temos 45 contratos de parques eólicos, bueno, en este caso con procesos expropiatorios, e temos contratos tamén de parques eólicos en proceso administrativo destes últimos anos. Hai tamén unha base económica na que temos datos de produción desagregada por parques eólicos. Esta base de produción, pois, desgraciadamente, ahora temos datos de produción de 200 parques eólicos, evidentemente, hasta o ano 2018, pero para os datos desagregados, desgraciadamente, só temos ata 2011, porque a partir dese ano o Ministerio deixou de difundir esa información desagregada de cada unha instalación dos parques eólicos. Unha base de rendas públicas locais, na que introducimos os datos, os ingresos que perciben as entidades locais, os concellos, tanto a partir da imposición convencional como da imposición específica do Fondo de Compensación Ambiental, como dos concellos que teñen parques eólicos en propiedade, que son uns pouquiños, que teñen un parque eólico singular, como ese que cando imos pola autostrada e nos achegamos a Padrón, esos muiños que están ali indo cara a Santiago a man dereita, pois é un parque eólico singular do Concello de Padrón. E temos información de parques eólicos que trasladamos a esas bases e que nos permiten tamén coñecer as rendas que están recibindo os propietarios, tanto en euros por megavatio, a unidade comparativa que utilizamos, como en porcentaxe da facturación que reciben os propietarios de terreos eólicos con respecto á facturación global do parque. Bueno, como vedes, esta é unha base complexa na que é unha base viva, dinámica, que se vai actualizando. Non sei cando conseguimos información dun parque eólico se mete na base, e cando ese parque eólico comeza a funcionar, se introduce dentro dos datos dos pagamentos que reciben os propietarios dos terreos. Hai moita información que temos aí, e que cando imos a falar cos propietarios, tamén solemos tratar de compartirlo, porque para coñecer o que as empresas están ofertando, as mesmas empresas noutros lugares do territorio galego, para que haxa máis transparencia e máis claridade neste proceso. Un proceso de desenvolvemento eólico en Galicia, que é unha cosa moi recente, non? Estamos falando do primeiro decreto autonómico en todo o Estado e do ano 1995, e o primeiro decreto autonómico é galego, e o decreto 205 do ano 95. Estamos falando de poucos anos, de 23 anos hasta agora. E foi un proceso moi rápido, un proceso de implantación, un proceso de desenvolvemento de enerxía eólica no territorio galego moi rápido, moi acelerado. Nos primeiros anos se instalan centos de megavatios cada ano, convertindo o territorio galego no ano 2007-2008 nunha auténtica potencia eólica a nivel mundial. Naquele momento o territorio galego por si só sería
oitava ou novena potencia eólica en todo o mundo, ¿no? Para facernos unha idea do nivel de implantación que houve. Como sabedes, este proceso de implantación eólica, pues a partir do ano 2008-2009, pues, se ralentiza moitísimo, hai un paro eólico, e nos últimos anos pues, hai moi poucos megavatios que se están instalando, ¿no? Eso é algo que, bueno, falarei despois, pero parece que está mudando. E un proceso de implantación pues, que está repartido pues, en moitos lugares do territorio, ¿no? Hai 107 concellos no territorio galego que teñen aerogeneradores instalados no seu termo municipal. E hai lugares con grandes concentracións de megavatios eólicos, ¿no? Todas as áreas de costa de Lugo, a costa da Coruña, todo o que é a dorsal galega, dende a Sistral, pasando todo polo centro, polos límites entre Ourense e Pontevedra, ata chegar a Portugal, ¿no? O punto de maior concentración, claramente, é a Serra do Sistral. A Serra do Sistral ten un nivel de intensificación eólica realmente espectacular a nivel mundial. Como vedes, hai un concello con máis de 300 aerogeneradores no seu termo municipal, concretamente o concello de Muras, que ten 381 muiños, cunha poboación de pouco máis de 600 habitantes. É unha cousa realmente espectacular o que aconteceu nese lugar. E este proceso de gran implantación eólica, como decía, pues, conseguiu que Galicia tivese rapidamente máis de 3.000 megavatios en funcionamento. Estamos en torno aos 3.340 actualmente, a 2018, pero hai unha gran bolsa de megavatios que están en tramitación administrativa, é dicir, que comezaron o proceso de admisión a trámite, algúns deles incluso chegaron a autorización e que se poden desenvolver nos próximos anos, non? Hai parques eólicos incluso anteriores á actual lei 8/2009 do Partido Popular, autorizados polo decreto do ano 2011, sabes, de fai un montón de anos, e hai parques eólicos pois autorizados polas normas que están agora en vigor, pero non hai ningún parque eólico en funcionamento pola actual lei 8/2009 do BP. Todos os parques eólicos que están en funcionamento son admitidos a trámite polas normas anteriores, ¿no? Polas normas do 302 ou pola 205 do ano 95. E ademais hai admitidos a trámite parques eólicos que venden de outros lados, ¿no? A lei 8/2009 pues, fixe un gran concurso eólico de 2.325 megavatios, que hai moitos parques eólicos admitidos a trámite e algúns autorizados. Fixe unha convocatoria específica para promotores con plan eólico empresarial, tamén hai unha bolsa de megavatios, pero hai unha serie de parques eólicos que están tramitándose fora da administración autonómica, que se están tramitando a nivel estatal. As competencias para enerxía eólica, para parques eólicos, se limitan, digamos, a un máximo de potencia, que se establece en 50 megavatios. Un parque eólico que teña máis de 50 megas vai tramitado polo Ministerio. E agora mesmo pues, hai unha serie de parques eólicos en tramitación administrativa, que están saindo estas semanas na prensa, se tedes visto, pues, que están neses procesos. Hai unha gran bolsa. E dende fai pouco tempo, dende finais do ano 2017, pois, digamos, a Lei 8/2009 establecía convocatorias, grandes convocatorias, o concurso eólico de 2.325 megavatios, a convocatoria de plans eólicos empresariais, e decía que se facían convocatorias, que había un concurso con unha serie de puntuacións e se escollían uns parques eólicos en torno a unha potencia determinada. Eso acaba de mudar totalmente e dende fai apenas uns meses, pois, digamos, o proceso de solicitude de autorización de parques eólicos no territorio galego de 50 megavatios ou menos está liberalizado, é dicir, agora se están presentando proxectos sin existencia de concurso. Volvemos á situación que teñamos en finais dos anos 90, ¿no? Para que vexades que, bueno, logo podo comentar que eso está realmente en expansión. E, claro, os parques eólicos no territorio galego, pois, non se desenvolveron nas cidades, non se desenvolveron nos polígonos industriais. Agás o parque, sempre me dicen, o aerogenerador de Inditex en Arteixo. O grosso, case todos os aerogeneradores están instalados en áreas rurais. Non están instalados tampouco até o momento no mar, non é unha cosa que pode vir a medio plazo. Están localizados nos espazos rurais. Espazos rurais que non teñen que dicirnos nada dos, pois que teñen
multitude de problemas, bueno, pérdida de población, de abandono de núcleos, todo o que ten que ver cos incendios forestais, é dicir, son unha actividade económica vinculada cos espacios rurais, e uns espacios rurais que están nun contexto moi negativo e, ademais, o período de implantación eólica desde o ano 95 ata a actualidade, 2018, coincide cunha acentuación, cun incremento incluso desas dinámicas tan negativas que estamos tendo no mundo rural. Por lo tanto, o concepto de oportunidade que dicía antes tamén adquire máis forza tendo en conta este sentido. E onde, ademais, a singularidade que temos no territorio galego, o réxime de propiedade que temos do monte, que é principalmente onde se instalan os parques eólicos, non existe casi propiedade pública. Hai casi toda propiedade privada convencional ou propiedade veciñal, que ten moita importancia. Unha propiedade veciñal vinculada coas comunidades de montes veciñais en Mancomún, que teñen moita importancia superficial, que en algunhas áreas do sur representan porcentaxes por respecto á superficie total dos concellos moi elevada, que teñen esas características vinculadas coa acción colectiva, vinculadas co concepto de comunidade, que, digamos, lle dan máis potencialidade a hora de que teñan un beneficio para a consulta das poblacións que viven neses lugares, esas circunstancias que, como ben sabedes, definen os montes veciñais. Entón, tendo en conta o desenvolvemento eólico, tendo en conta que ese desenvolvemento eólico se produce no mundo rural, que ese mundo rural ten problemáticas e que ademais ten unhas potencialidades de cara ao carácter comunitario da propiedade, é interesante estudar o que aconteceu. E o que aconteceu está claramente vinculado co marco normativo. Evidentemente existe moito recurso eólico. Se non existe ese recurso eólico, posiblemente non teria acontecido o que pasou nestes anos. Pero o marco regulador, a normativa deseñada, é fundamental para entender o proceso de implantación eólica e as consecuencias económicas e sociais que venen derivadas dese proceso. Hai un marco retributivo que depende do Estado, pero o marco vinculado coa autorización dos parques eólicos é autonómico. Son ese decreto 205, ese decreto 302 de 2001, ese decreto do ano 2007, esa lei do ano 2009, todas esas circunstancias, e un plan sectorial eólico de Galicia que é o que determina e organiza territorialmente esta actividade. E este marco regulador, se o analizamos dende, por exemplo, novos marcos de análisis, como pode ser a xustiza enerxética, coas súas tres componentes, a xustiza distributiva, a xustiza procedimental e a xustiza de recoñecemento, que está agora moi en boga na literatura, vemos claramente como a implantación dos parques eólicos en Galicia tivo un niveis de xustiza enerxética realmente moi baixo, desde un punto de vista da distribución dos impactos positivos e dos impactos negativos, es dicir, os beneficios e as cargas, desde un punto de vista de participación e decisión dos axentes que conforman todo este proceso de desenvolvemento eólico, incluso no reconhecemento dos axentes implicados, os axentes que teñen consecuencias vinculadas con esta actividade. Porque o marco regulador da Universidade de Galicia foi un marco que priorizou a posta en funcionamento de megavatios, a instalación de parques eólicos con respecto a calquera outro beneficio que se podía compatibilizar ou que podía darse nesta actividade. E se fixo a partir dunha planificación vertical e privilexiada, e explico isto. Unha planificación vertical porque claramente de arriba a baixo, a Xunta de Galicia é que determina como é a ordenación territorial dos parques eólicos e como é o proceso de obtención de dereitos, sin que esa participación dos asentes locais nin sequera dos concellos ou de outras entidades, como se acontece en outros lugares do mundo, e privilexiada, porque o grosso da potencia eólica que está en funcionamento, o 93% fixados do que está en funcionamento, desenvolveuse máis unha figura que foi a dos plans eólicos empresariais, denominados inicialmente plans eólicos estratégicos, e que supuso de facto o reparto do territorio galego entre 18 empresas. Calquera empresa que quixera ter máis un parque eólico instalado no territorio galego tiña que solicitar un plan eólico empresarial. A Xunta de Galicia, sin que hubiese un proceso competitivo, adjudicaba ou non adjudicaba ese plan eólico empresarial e establecía que nun período de entre 2 e 10 anos
pois a empresa SIS tiña que instalar X megavatios e que tiña que desenvolver unha serie de investimentos industriais asociados que a empresa ofrecía, digamos, para o territorio galego. Esta é a figura clave para entender o proceso de instalación. O resto dos parques eólicos, o 70%, son promotores cun só parque eólico ou parques eólicos singulares, que é esa figura que vos decía específica, diferente porque establecía un límite de potencia solo de 3 megavatios para cada instalación, que se vinculaba pues, con concellos principalmente, e en algún caso con empresas como o parque que vos decía de ITES. E os dereitos que se establecía para esas empresas a nivel territorial eran exclusivos para elas, e os dereitos que se establecían para a autorización dos parques eólicos, unha vez que se consiguen, pues, digamos que se poden considerar como eternos, porque non aparecen data de caducidade nas autorizacións. ¿No? Como os decía agora, o proceso está liberalizado, incluso con figuras específicas novas, moi recentes, de fai poucos meses, como a de proxectos declarados de especial interese, que implican, de facto, pues, unha reducción a metade dos prazos de información pública de alegación, que xa non son moi elevados, de 30 días, pues, pasan a ser de 15 días, e eses parques eólicos declarados de especial interese pues, teñen, digamos, máis facilidades para poder desenvolverse, ¿no? Un plazo de caducidade a ese dereito para o 1 de xaneiro de 2020. Bueno, ademais, e sobre todo vinculado aos espazos rurais e cos propietarios, pues, se establecen moi poucos mecanismos de participación, de decisión por parte dos agentes locais. En outros lugares do mundo non é así. Hai mesas de planificación que participan as entidades locais, as entidades ecologistas ou os agentes sociais en xenérico, coas entidades municipais para, digamos, establecer as áreas preferentes ou como se quere facer ese tipo de desenvolvemento. Incluso en moitos lugares, en moitos planetas, pues, os concellos teñen capacidade de veto para as operacións dos parques eólicos. No caso galego, pues, existe unha supramunicipalidade, é dicir, a decisión ven dende o goberno autonómico. Fundamental, non existe a posibilidade de desenvolver parques eólicos cooperativos ou comunitarios. E pues, nada moi raro ou así un pouco, digamos, rara esa cuestión dos parques eólicos cooperativos ou comunitarios, pero en outros lugares do mundo chega a ser a figura principal. Dinamarca, por exemplo, por antonomasia, ¿no? deste modelo no que a xente se pode agrupar para desenvolver pues, parques eólicos participados pola cidadanía ou parques eólicos dos propietarios dos terreos ou cooperativas ou, bueno, múltiples modelos mediante figuras específicas que reservan megavatios para esos parques eólicos. E o elemento clave para entender moitos dos resultados económicos dos procesos de implantación dos parques eólicos é a posibilidade de expropiación e declaración de utilidade pública dos terreos, non? Esa é un pouco a clave para entender moito do que pasou a nivel de impactos económicos. Para que vos fagáis unha idea, existen moitos casos en Galicia nos que os propietarios dos terreos afectados por un parque eólico tiveron coñecemento de que se quería instalar un aerogenerador no seu predio a partir dunha carta da Consellería na que se indica que comeza un proceso de declaración de utilidade pública que pode derivar unha expropiación do terreo en base á lei de expropiación forzosa do ano 1954, unha lei, non sabedes, da época franquista, e que implica, de facto, como aparecen nas cartas, a urxente ocupación dos bens e dereitos afectados por esa instalación. Ese é o primeiro coñecemento que tiveron moitas persoas en Galicia da intención dunha empresa para instalar un parque eólico no seu terreno. E cando decía do reparto territorial, pois é tal que isto, non? Existe un plan sectorial de Galicia que determina en que áreas se pode instalar parques eólicos e en que áreas non se poden instalar, pero ese plan sectorial se aproba no ano 1997 e cando se aproba o plan sectorial eólico de Galicia, pois previamente todas esas empresas e todas esas áreas xa foran adjudicadas. É dicir, o plan sectorial eólico de Galicia do ano 1997 non é ni máis ni menos que unha agregación das áreas adjudicadas a estas empresas e que foran solicitadas por esas empresas. É dicir, non, a Xunta non le dá ao Eurovento unha área porque diga esta área para ti non, porque o Eurovento solicita unha serie de áreas e a Xunta lle concede algunhas desas áreas solicitadas polas empresas. O plan sectorial eólico de Galicia se modifica no ano 2001 engadindo novos plans eólicos empresariais, novos repartos territoriais para empresas
e outras áreas que se chaman áreas de reserva que non están concedidas en ninguna empresa. Este é o modelo de reparto territorial que realmente existe. E ademais, no territorio galego, digamos, houve poucas restriccións a nivel ambiental, no? Que tamén incrementa o baixo nivel de xustiza enerxética que existe. Sabes, eso é a zona, bueno, a zona de especial conservación da Serra do Sistral, e estes son as áreas poligonais dos parques eólicos que afectan a ese espazo. Hai 54 parques eólicos, dos 154 que existen en funcionamento en Galicia, que afectan total ou parcialmente a espazos incluídos en a Rede Natura 2000, e 28 deles a Serra do Sistral. Isto ten todavía un agravante. A Serra do Sistral, non sei se a coñecedes, na provincia de Lugo, indo para Asturias, é singular por moitos aspectos, pero fundamentalmente porque ten hábitats de importancia, hábitats de interese vinculados coas turbeiras, ¿no? Unha especie de humedais que teñen moita capacidade de acumular CO2, son sumideiros naturais de CO2 de miles de anos. Si, tal como aconteceu no Sistral, se destrozan ao abrir camiños, ou colocar aerogeradores e o resto das infraestructuras vinculadas con a eólica, pois se destrozan turbeiras, estamos liberando CO2 para a atmosfera, como teñen, por exemplo, estudado os compañeros do Gader de Lugo. Realmente vai en contra da propia lógica da instalación de parques eólicos, que pretendemos evitar contra o cambio climático. Pues este tipo de actuacións que en Galicia foron, digamos, xerais e comuns ata fai ben pouco tempo. Agora non se pode instalar parques eólicos novos en Rede Natura, sí que se pode facer proxectos en Rede Natura de repotenciamento, é dicir, de sustituir aerogeradores obsoletos por muños novos, como está pasando, por exemplo, como vai pasar en breve en Corme, por poner un exemplo. E ademais existen impactos ambientais para as poblacións locais que moitas veces non son tidos en conta deste proceso, impactos como o ruido, impactos vinculados pois co cambio tamén da paisaxe, co cambio do sentimento de vinculación con ese espazo xeográfico que realmente cambia totalmente coa instalación de aerogeradores, non? Uns aerogeradores que dos que se instalaban no 95, 96, 97, os de agora non teñen nada que ver. Eses muiños de 0,3 megavatios ou de 0,6 megavatios que se instalaban fai 20 anos, pois eses 0,3 non teñen que ver cos de 3 megavatios ou de 4,5 que se van a instalar agora, que poden chegar en Punta de Pala, no punto máis alto, a uns 185 metros de altura, para que vos fagades unha idea. Catedral de Santiago son 75, pois facedos unha idea realmente do grandes e tamén do impacto visual que poden ter estas instalacións. Bueno, vou a falar dos impactos económicos dos parques eólicos no rural, así presentaros brevemente pues, algúns datos e tamén un pouco o proceso de instalación. ¿No? Impactos económicos, pues hai moitos, os derivados dos planes eólicos empresariais, eses compromisos de investimento que tiñan as empresas e que, por certo, tal e como se ten demostrado tamén por un traballo da Universidade de Vigo, pois non se cumpliron por moitas das empresas e non tiveron sancións ni ningún tipo de repercusión. Os vinculados coa participación pública, fundamentalmente os parques eólicos singulares, en posición convencional, pero bueno, vou comentar moi brevemente o Fondo de Compensación Ambiental e logo os pagamentos, ¿no? Que é a parte máis singular. O Fondo de Compensación Ambiental que se nutre a partir dun imposto que se chama canon eólico e que nace coa Lei 8/2009, pois supuso tamén un punto de inflexión, un cambio para os concellos, no sentido de que de repente pues, houve outra fonte de rentas, outra fonte de ingresos que antes non existía. O tributo grava o número de aerogeradores, establecendo pues, unha serie de tramos, é dicir, un parque eólico que teña 3 aerogeradores paga 0 euros por cada aerogerador, e se ten máis de 15, pues, 5.900 euros por cada muiño e cada ano. Ten uns ingresos anuais de 22 millóns de euros, máis ou menos aproximadamente, e eses 22 millóns de euros, pues, en torno a metade, un pouco máis vai directamente para a Xunta de Galicia, e en torno a 7-8 millóns de euros vai para convocatorias que les definen como non competitivas para os concellos onde están instalados os parques eólicos, é dicir, transferencias directas de renda para concellos que teñen aerogeradores ou que teñen liñas de evacuación de electricidade. Dependendo
da tarta, da reparto que faga a Xunta, pois cada ano hai unha serie de reparto, chegando algún concello a percibir pois, máis de 500.000 euros directamente a partir deste novo canon, que é moi discutible porque, fixadevos, está baseado nos impactos ambientais e fundamentalmente no impacto visual. Un parque eólico como que se pretende instalar en Lasio, que teña 3 aerogeneradores e onde na contorna non hai ningún tipo de parque eólico, porque é unhas poucas zonas que quedan sin explotación, pois a empresa pagaría 0 euros de canon eólico. ¿No? O Concello se que recibiría pues, en función do número de aerogeneradores que ten o sector municipal, do Fondo de Compensación Ambiental. Pero, digamos, dentro da lógica da caracterización e da definición do tributo, pues, realmente é bastante discutible este modelo, non vinculado coa potencia, sino vinculado cos impactos, sino vinculado co número de reservas. O que trata de primar é o repotenciamento dos parques eólicos. Eliminar, sustituir a reservadores obsoletos técnicamente por máis modernos. A vida útil dun parque eólico se estima nos 20 anos, máis ou menos, para hacernos unha idea. É dicir, no territorio galego hai moitos parques eólicos que están ou xa finalizando a súa vida útil, que estaría planificada para eles, ou rondando esa cifra. En Galicia incluso un decreto de repotenciamento de parques eólicos específico, autonómico, do ano 2010. Un decreto que acaba de ser derogado fai uns meses tamén e que non tivo ningún tipo de éxito. Non hubo ningún parque eólico autorizado baixo esa figura. Bueno, pero vou a falar agora é así, dos parques eólicos nas áreas rurales de Galicia, eses aerogeneradores que se instalan neses espacios, por exemplo, cercadas dese núcleo, isto é na zona nunha aldea de Lalín, e que tiveron unha serie de procesos sociais, unha serie de procesos económicos. ¿No? Se analizamos a afectación local dos parques eólicos, nos definimos con brocha moi gorda, digamos, había moitos matices para indicar aquí, pois dos períodos, ¿no? Do 95 hasta 2010, no que non hubo demasiados conflictos, e un proceso desde 2010 hasta agora, no que sí que están existindo grandes conflictos sociais, socioambientais, no que participan incluso moitas veces de forma moi activa as comunidades de montes, os propietarios afectados, que serían, en principio, grandes beneficiarios destas instalacións. Os casos do Galiñeiro e os do Morrazo, pois, son ben interesantes, e non estou exagerando, miles de persoas en monte, manifestándose contra as instalacións dos parques eólicos, con acordos plenarios de todos os concellos afectados con oposición a instalación do parque eólico, cun proceso social moi grande para tratar de que non se desenvolvan, cos propietarios dos terreos incluso oponéndose a esa instalación. Tal como está diseñado o marco regulador, esos parques eólicos poderían avanzar administrativamente, conseguir autorización administrativa e desenvolverse. ¿No? A pesar de esa certa unanimidade que existe de oposición. E nos últimos meses, nos últimos 2 ou 3 anos, pues, existen outros exemplos tamén interesantes para analizar. Pero vou a falar dos parques eólicos que están funcionando, los que se pusieron en funcionamento. Os parques eólicos, los que existen claramente, pues, un proceso moi desigual entre o que son as empresas eólicas e os propietarios dos terreos, ¿no? Un proceso claramente de información imperfecta e asimétrica, no que os promotores teñen moitos coñecementos, moitas ferramentas legislativas e os propietarios dos terreos descoñecen o marco, descoñecen as facturacións, saben que existe a posibilidade de expropiación, que é a auténtica espada de Damocles que está afectando a cualquier proceso de negociación, non poden desenvolver parques eólicos, nos que ademais existe pouco asesoramento por parte dos agentes sociais, da administración e de outros organismos. Nestes procesos de negociación que se produciron, ¿no? Que temos recollido na base de información económica da Universidade de Galicia, pues aparecen cuestións interesantes, ¿no? Os procesos de negociación conxunta, sobre todo en caso de propietarios veciñais, en caso de plataformas de propietarios de terreos afectados por parques eólicos, pues conseguiron mellores resultados. Existen moitas melloras interesantes, hai contratos iguais, pero realmente os resultados finais son moi diferentes porque hai propietarios que consiguen pagamentos en obras, pagamentos en materiais, pagamentos adicionais que melloran a situación. Existen moitísimas cláusulas negativas, podríamos facer algún seminario inteiro falando das cláusulas negativas que aparecen nos contratos,
como o inicio dos pagos, a superficie afectada polo dereito de ocupación, as actualizacións de red, un montón de cousas. Pero bueno, vou decir que existen algúns exemplos de cláusulas positivas, ¿no? Que interesante. O máis singular é a cláusula de igualación. Hai algúns propietarios de terreos en o territorio galego que conseguiron introducir nos seus contratos unha cláusula de igualación, que quere decir que si estes propietarios teñen unhas condicións económicas X, pero consiguen un contrato no territorio galego que mellore, que sea comparable e que mellore os resultados económicos, pois a empresa se compromete a igualar estas condicións. Es un logro moi interesante e que tamén podemos decir que existiu, pero bueno, evidentemente, claramente minoritario. Bueno, poño aí a guía para propietarios de terreos eólicos porque, digamos, dentro do proceso de investigación, como decía, nesa lógica simbiótica, ¿no? de investigación, acción participativa que denominamos nos, pois, sobre todo nos parques eólicos que están en tramitación, pues decidimos dar un paso de asesoramento, tuvimos o apoio da Fundación Juan de Vega para facer actividades de asesoramento para diseñar pues, materiais moi sinxelos que se poden descargar tamén libremente da rede e que se repartiron pues, entre propietarios, entre organizacións e a xente. Isto foi algo que non comenzamos con esa idea, para nada. Nos comenzamos estudando os parques eólicos en funcionamento. Queríamos saber que pasara e que acontecera. E a xente, cando íamos ás aldeas, nos decía bueno, moi interesante o que facedes, está moi ben, pero por que non estabas aquí fai 8 anos? Por que non estabas aquí cando nos estábamos negociando coa empresa? Entón foi cando cambiamos o chip e cando temos posibilidade de nun parque eólico que comeza o proceso de autorización administrativa de participar, pues tratamos de vincularnos con eles e tamén conseguimos pues, información cuantitativa e información cualitativa que nos interesa. E como son os impactos económicos directos para os propietarios dos terreos? Pues, bueno, basicamente existen 3 mecanismos de acceso polas empresas, ¿no? Pode haber compra dos terreos, pode haber expropiación, pode haber alugueiro. Como sabedes, a compra, pois, no caso dos montes veciñais non é posible e existen poucos casos dos que temos información, pues, non vou anunciar demasiado. Expropiación sí que existe bastante, bueno, hai polo menos 45 parques eólicos nos que houve un sustiprezo, é dicir, que houve un pagamento por terreos, por procesos expropiatorios. Procesos expropiatorios hai na práctica totalidade dos parques eólicos que comezan, procesos expropiatorios que cando se chega a un acordo se paralizan, ¿no? Pues decía la espada de mocos, porque mientras se está negociando normalmente hay un proceso de declaración de utilidad pública paralelo, ao mesmo momento. Existe tamén moita realidade, moito debate sobre se é necesario aplicar un plusvalor, un valor engadido polo factor de localización, pola capacidade eólica que ten ese terreo con respecto a outros terreos, e realmente pues, os resultados foron bastante negativos para os propietarios. Pero o fundamental, o que máis se desenvolveu foi o alugueiro. O alugueiro dos terreos que ten 3 modalidades de pagamento. Pode ser un pagamento por superficie, un pagamento por porcentaxe da facturación, un pagamento por potencia instalada. O por superficie pues, pode ser un pagamento unitario, é dicir, X euros por metro cargado de aceptación, ou un pagamento diferencial, porque hai diferentes acepcións. Pode haber onde se coloca o reservador a zapata, ou onde vai o pleno dominio do reservador, hai os viais, hai servidumes de voo, que é onde vai, digamos, o radio da pala, servidumes de protección eólica, que son varias veces o radio para que non se afecte a entrada do aire. Existen diferentes modalidades. Logo teríamos a porcentaxe de facturación do parque eólico, que hai varios bueno, desas 18 empresas hubo 2 que ofertaron esta modalidade e realmente unha é a que máis o fixa, ¿no? Que nos contratos suele ser o 1,5% da facturación bruta do parque eólico para os propietarios dos terreos nos primeiros 10 anos e o 4% nos seguintes. Normalmente son contratos de 30 anos ou 25, pero bueno, 30 é o máximo que determina, por exemplo, a normativa para as comunidades de montes veciñas en común. Pode ter tamén un ingreso mínimo anual porque os parques eólicos poden ter problemas, poden parar por problemas mecánicos, por un radio, por unha serie de circunstancias. Pero tamén o máis utilizado é o pagamento en función da potencia, é dicir, tantos euros por aire secador de ano ou tantos euros por megavatio de ano. Esta é a figura máis extendida con diferencia. Bueno, temos estas modalidades, temos un montón de contratos que fomos recuperando. Que é o que fixemos nós? Nos queremos
tratar de saber que o que aconteceu. Pois o que decidimos tratar de levar todos os pagamentos a unha unidade comparativa, que neste caso decidimos que fose euros por megavatio, es decir, todos os pagamentos que son por potencia, por porcentaje de facturación ou por superficie, os levamos a euros por megavatio, os trasladamos. E vamos, pues, os temos nunha base, vamos actualizando conforme o IPC, co ano de inicio da actividade do parque eólico, etc. ¿no? Para eso escollemos, evidentemente, só a opción de arrendamento. Nos olvidamos da expropiación, nos olvidamos da compraventa exterior. Só a opción do arrendamento, que é a máis utilizada a transferencia, na que temos moitos contratos e moitos exemplos. Levamos esa mostra dinámica anual, porque vai variando anualmente, ¿no? Depende do número de parques que están en funcionamento, do número de parques que temos dentro da nosa mostra, ¿no? Pero como vedes con porcentaxes normalmente, bueno, bastante elevada, ¿no? Entre o 60 e o 40 e pico por cento da potencia total de funcionamento no territorio galego. E, pois, de aí podemos pues, facer unha serie de cálculos e de estimacións. Podemos estimar os pagamentos medios que perciben os propietarios dos terreos, que estarían en torno aos 3.000 euros por megavatio instalado actualmente, pero que, se vamos a cada parque eólico, pues, as diferencias son abismais, ¿no? De 1.200 ata 7.500, incluso hai algún caso excepcional que é ainda superior. E con esta información, pues, tamén podemos tratar de saber que o que pasou con respecto ao negocio, ¿no? Porque nos queremos que é moi importante ter en conta a actividade económica que se desenvolve. E si analizamos os pagamentos que perciben os propietarios dos terreos con respecto á facturación bruta dos parques eólicos, pues, que porcentaxe queda desa facturación total para pagar os terreos? Pues en torno ao 1 e pico por cento e o 2%, ¿no? Dependendo do ano e dependendo do nivel de facturación anual, que varía polo prezo medio de venta, por unha serie de factores. Nos queremos que unha porcentaxe baixa, de todo se comparamos os poucos casos que existen na literatura, que nos falan de porcentaxes máis elevadas, ou outros contratos e outros exemplos que temos de outros lugares, por exemplo, da península, con porcentaxes moito máis elevadas. E tamén tratamos de estimar os fluxos totales de renda que quedan para os propietarios dos terreos, que nos últimos anos pues, estarían en torno aos 10 millóns de euros anuais, ¿no? Es decir, todos os pagamentos dos terreos en base a nosa mostra, a nosa información, pues, podemos estimar canto de dinheiro está quedando en total e canto de dinheiro está quedando pues, incluso por concello, ¿no? Con esas áreas que, como os decía, de mayor intensificación, que onde reciben pues, máis, evidentemente, máis dinheiro, ¿no? Vale, e logo na parte final, pues, moi brevemente, un proceso que iniciamos e que no que creemos que hai que facer ainda moita máis investigación, moito máis traballo, que é cal é o destino, ¿no? que están tendo estes novos ingresos no rural, que viñeron nun momento de moita complicación, onde existen moitas debilidades para ser rurais, e onde de repente pues, hai unha nova actividade económica que factura moito dinheiro, ¿no? Como vimos, os parques eólicos en Galicia facturan, pues, dependendo do ano, entre 600 e 500 millóns de euros anuais, ¿no? Son cantidades realmente moi significativas. Que é o que está pasando con estes destinos, ¿no? Si conseguir informacións concretas é complicado, isto é un paso máis, ¿no? É moito máis difícil aínda. Pero bueno, podemos decir basicamente un pouco algunos dos destinos principais, ¿no? Hai un destino vinculado con a normativa, con a legislación, evidentemente, a Lei de Montes establece que o 40% de todos os ingresos se teñen que reinvestir no monte, nun concepto moi amplo. Cando falamos de reinvestimento no monte, podemos estar falando de actividades silvícolas, de contratación de persoal, de diferentes actuacións vinculadas con ese espazo xeográfico. No Valle do Campo temos encontrado moitos exemplos de reinvestimento dos ingresos nas aldeas, que é unha cuestión tamén significativa, ¿no? Sistemas de abastecimiento de aguas oficiais, que en algúns lugares de Galicia son moi importantes, pues, que foron financiados con eses ingresos, infraestructuras sociais, actividades culturais ou con menos potencialidade para a dinamización rural, como pode ser as festas, etc. Nós sempre, cando vamos por aí por as terras, sempre falamos